Radio Burela, 107.7 FM. A esta hora comeza Grandes Voces do Noso Mundo, un programa de Marco Pereira coa colaboración de Silvera Vicente de Oliveira e de Edilson Sánchez. Cantos na maré, sons da nosa fala. Cantos na maré, son cantos e máis nada. Boa tarde, amigas e amigos. Benvidas e benvidos a esta ponte musical entre os países de raíz galega. Agora mesmo comeza o programa da música da nosa terra, a de Portugal, a brasileira ou a de calquera dos países africanos aonde chegou o noso idioma. Pase conosco esta hora de música e palabra. De 7 a 8 os venres, en Radio Burela, chegan as entrevistas, chega a música, chegan as grandes voces do noso mundo. Música e palabra no programa de diálogo musical entre as nosas grandes voces. Comezamos a 55ª emisión, 55 semanas en antena. Os sons da nosa fala. Reciban o meu propio saúdo de Marco Pereira Oliveira, o de Matías Niceza que está aí aos mandos da nave controlando que todo chegue en perfectas condicións ás súas casas, e tamén o de Edilson Sánchez que hoxe acompáñame na locución. Hoxe Silvera non pode estar, polo tanto damos dende aquí un gran beixiño e esperamos vela a semana que ven. Estás escoitando Radio Piratona 106.1, emitindo dende Algalab. Ben, pois comezamos o programa desta semana cun ritmo composto hai nada máis e nada menos que uns 600 anos. 600 anos con moitos anos para manter un éxito musical. Pois iso conseguiu un rei de Portugal de nome Denis.
Se sabedes novas do meu amigo, ai Deus eu Ai Flores do Verde Pino era o título da peça que nos interpretaban Baraúnda, José Lara Grunheiro e Helena de Alfonso. Con eles falaremos no programa desta tarde. Antes de irmos a Rianxo, continuamos viaxe a través da música no noso idioma. Nesa viaxe chegamos ao Brasil para gozar coa voz da grande Katia Teixeira. Flor de algodão que mudou de cor, como um coração prenhe de amor. Planta de algodão vive um ano só. Ouve essa canção, meu amor tem dó. Linha de algodão que arma lá no céu. Pega a tua mão, sentimento ao léu. Linha de algodão para costurar o meu coração que só faz sangrar. Trapo de algodão, triste caminhar, lendo o pé no chão, vida e seu tear. Pano de algodão, veste o meu amor, pobre tecelão, te cobre de cor. Amor emaranhado em fio de algodão, risco de bordado no meu coração. Quando anoiteceu na plantação, o meu sono agitado foi só paixão. Amor emaranhado em fio de algodão, risco de bordado no meu coração. Quando anoiteceu na plantação, meu sono agitado foi só paixão. Flor de algodão que mudou de cor, com um coração prenhe de amor. Planta de algodão vive um ano só. Ouve essa canção, meu amor tem dó. Nuvem de algodão fiado lá do céu. Pego a tua mão, sentimento ao léu. Linha de algodão para costurar o meu coração que só faz sangrar.
Anoiteceu na plantação, o meu sono agitado foi só paixão. Amor emaranhado em fio de algodão, risco de bordado no meu coração. Quando anoiteceu na plantação, o meu sono agitado foi só paixão. Era a voz da Cátia Teixeira, a cantora brasileira que xa nos acompanhou neste noso programa. Un gran privilexio que tivemos, unha das nosas felices descobertas, a de Cátia Teixeira. Outra das felices descobertas para min foi Guade, a estrela de Cedeira. Escalas en modo mayor
era Guade, que cantaba a Cedeira. O mundo está parado é o título do novo disco da grande Guade Galego, un disco que recomendamos dende aquí, dende o programa Grandes Voces do Noso Mundo. Edilson, e agora? E da música de Guade pasamos a música da Porta do Mundo, con todos e todas nós, Felipa Pais. A súa música soa así de ben. Radio Burela, 107.7 FM. Estamos listos, Marco? Estamos listos, Edilson. Matías Nicieza, ponos a música de Yara da Silva, porque chega o momento da conversa coas estrelas. Chega o deixe falar. Deixa falarem de nós, deixa falarem, deixa falarem de nós, deixa falarem. Xosé Luís, Lara Gruñeiro e Elena de Alfonso, moi boa tarde. Hola, que tal? Moi boa tarde. Hola, moi boa tarde. Moi boa tarde aos dous. Moitísimas grazas por atendernos a nosa chamada. A vos. Moitas grazas a vos por chamarnos. Ben, que tal por Rianxo? Pois, moi ben. Aquí estamos a vivir en este lugar paradisíaco e realmente moi felices. Canto tempo levades por aí? 7 anos casi. 7 anos, Pero casi longo nada. xa. Ben, pois, Edilson, por favor, ponnos en antecedentes.
José Luis Lara Guñeiro e Helena de Alfonso formaron Baraúnda en 1998 en Madrid, cidade de onde son originarios. A súa idea era facer música folk de raíz ibérica, cantigas galego-portuguesa, cantares mozárabes, cancións sefardíns e composicións propias, todas elas conformadas nun estilo propio, sinxelo, original e recoñecible. Ben, sí, dinos. No, que sí, bueno, sí, a verdade é que esa é un pouco resumen moi resumido da nosa historia. Da nosa historia, sí. Ben, pois, vamos entón a debollar nesa historia. Moi ben. Ben, cando entrou Baraúnda en contacto coa música galega? Pois desde o principio, porque eu xa a finais dos 80 tocaba en diferentes bandas de música celta en Madrid. Entón eu xa cantaba en galego, porque eu levaba escoitando a xente como Milladoiro, Fuxan os Ventos, Uxía, etcétera, dende bastante rapaza, non? Entón eu xa cantaba na coñecida taberna de Elisa, que é un pouco como as Crechas, en Madrid, que xa non existe, e xuntábame con a xente da Musgaña, Eliseo Parra, xente moi importante. Ademais pasaba moita xente galega cando tocaban en Madrid, sempre pasaban por aí, entón nas foliadas aprendí moitísimo. E cal é a súa relación con Amancio Prada? Bueno, a relación con Amancio Prada é como a que pode ter calquera, non coñecemos personalmente, e eu personalmente só coñezo parte da súa obra. Principalmente gustame as musicacións da obra de Rosalía de Castro, por exemplo, pero podo contarche unha anécdota. Sí, por suposto. Unha canción nosa, Hai Deus eu é, que chamamos nosotros a Hai Flores do Verde Pino, a cantiga galego-portuguesa de Rei Denis de Portugal. Por exemplo, cando eu compuse a música para esa cantiga, moito tempo despois, alguén dixo, contoume, pois Amancio Prada ten unha versión tamén desa cantiga. Eu non tiña ni idea, a verdade. Ben, o vosso primeiro disco titulouse Al Sol de la Hierba, sí. E 8 anos despois, en 2010, editaron Múdanse aos ventos. Mira, hai outra cousa. O noso primeiro disco foi en 2002, que foi Al Sol de la Hierba. Logo, en 2006, editamos Una hora en la ventana, o noso segundo disco, os dous con compañía. E o noso terceiro disco foi editado en 2015, que é Múdanse os ventos, que foi xa o disco feito todo aquí. Ajá. Esa é a historia. Esa é un pouco a... Faltaba o disco do medio, ¿no? Que é Una hora en la ventana. Claro, sí. Eles ten cantigas galego-portuguesas musicadas por nós, algunha tamén hai unha versión de Tuana e Meiga no segundo disco. Sempre a música galega sempre estivo presente na nosa música. Sí, ainda que o mellor o primeiro disco, Al Sol de la Hierba, que é el título de unha canción sefardí, concretamente, uno de los palos que tocamos, los palos que tocamos sempre con Baraúnda, era quizáis era un disco máis pegado á tradicional, á música tradicional. O segundo, Una hora en la ventana, quizáis era máis tres culturas, a xudea, a cristiana e a musulmana. Este quizáis é máis ten máis que ver ca canción de autor. É folk de autor, máis ben, pero este é o disco máis atlántico, máis galego, máis portugués. É un pouco así, esos serían os tres discos que ten Baraúnda, os tres álbums de Baraúnda. Ben, pois, xa saben, amigas e amigos, fáganse cos tres discos de Baraúnda, moi recomendados, dende aquí, dende o Grandes Voces do Noso Mundo, e tamén recomendado por eles, por suposto.
Ben, ademais dun cambio de idioma central, que outros cambios se produciron en Baragunda? Pois en Baragunda, o cambio é facer máis música feita toda por nós. Neste disco, en Múdase os ventos, hai bastantes cancións compostas, tanto música e letra por nós, tamén musicando poemas, como sempre, pero xa así, con un aire bastante máis atlántico. É moitísimo máis personal. Está feito por José Maiseu, con algunas colaboracións de luxo, pero o cambio quizás tamén que cando gravas na túa casa gravas máis despazo, máis a modo, non? Entón podes redondear máis as cousas. Poñerlle máis cariño. Sí. Claro. Máis grabado todo no Bardanza, salvo algunhas colaboracións que veñeron de Madrid, de xente como o maravilloso músico da Musgaña José Clement, que toca os violíns, por exemplo. Ben, a partir dese momento colaboran con José Luis do Pico e con Xurxo Varela. Que significan eses nomes para vos? Pois mira, o último que dice Xurxo Varela. Xurxo Varela é un dos mellores violistas de gamba do mundo, é un ser maravilloso, e tivemos a sorte de ter unha amizade con él e poder vino de Porto a tocar aquí na casa a viola de gamba en todas as cousas. O que pasa que el, como te digo, vive en Porto, entón é máis complicado colaborar. Queremos colaborar máis adiante con él tamén. A relación con Xosé Luis do Pico é unha relación absolutamente maravillosa, porque amigo noso, vive tamén en Rianxo como a nós, é o noso compañeiro. A verdade é que estamos traballando moi preto del. E aparte é tamén traballar con unha persona xenerosa e que coñece o folclore, é un dos mellores investigadores da música galega do século XIX e século XX. Ten moitos libros publicados tamén, para que sepades por si o queredes entrevistar algún día. Pois anotado queda. Sí, porque é un sabio. Ben, e cal é a relación con Aida Saco? Bueno, Aida Saco é unha pianista moi noviña, pero con unha grandísima proxección. Coñecímola porque é veciña nosa daqui de Rianxo, é a filla de dous amigos nosos. Coñecímola sindo aínda máis rapaza, cando estaba solamente estudiaba piano e tiña algunhas composicións súas, e nos animámosla a que as sacase adiante, e ao final gravamos de un disco aquí no noso pequeno estudio caseiro, e bueno, aí está, voando soa, xa. Que fantástica, está unha promesa xa cumplida. Ben, pois foi un traballo fabuloso. Ademais, vou vos contar unha cousiña. Ela pasou xa polo programa das Grandes Voces do Noso Mundo. Hai uns cantos programas tivemos a sorte de entrevistala. Sí. Que ben. Sí, xa te digo que hai que estar pendente dela porque é unha moza, eso, con moito talento. Sí, a verdade é que sí. A verdade é que ten moitísimo talento. Sí. Ben, falemos agora do directo. Por onde estiveron últimamente? Pois, últimamente, os últimos concertos foron fai moi poquiño. Estivemos este sábado fai 2 sábados na Casa das Crechas. Ademais tivemos a sorte estivemos Xosé Luis do Pico, José Lada Buñeiro e Maiseu, e tivemos a sorte de contar con José Nínezes, o saxofonista de jazz, con a guitarrista clásica Isabel Rey San Martín, maravillosa, e con o gaiteiro de aquí do Barbanza, Raúl Lojo, non? Entón foi un concerto moi emocionante. E tamén estivemos con o noso percusionista, que non mencionei, que chama Magüeña, que vive en Asturias e de cando en vez ven por aquí, na Pousada das Ánimas. Tamén estivemos un pouquinho en Boiro, sí. Pousada das Ánimas é a nosa casa. É un pouco o noso centro, a nosa casa. Non sei se sabedes que a Pousada das Ánimas gañou
o premio a mellor sala Da Galiza. de toda Galiza nos premios Martín Codas. É un sitio estupendo e aí estivemos a tocar. Ademais, aí gravamos as percusións do disco. Foi o único que non gravamos na casa. O gravamos na sala da Pousada das Ánimas, non? E, bueno, hemos estado tocando tamén, estivemos tocando na Sala Galileo de Madrid fai pouco. E agora temos bastantes cousas, a verdade, sí. Sí. Ben, por aí vai a seguinte pregunta. Por onde van a estar próximamente? Pois o concerto máis pretiño é o 28 de maio aquí en Taragoña, en Rianxo, no Curral do Marqués. É un sitio precioso, nos xardíns preciosos, a 1 da tarde. Estivo fai pouquiño David Salvado, os Carapaus, un sitio que está apostando forte tamén. E logo imos a facer a homenaxe a Fran Pérez Narf, que se hará na Pousada das Ánimas, que ven moitísima xente de toda a lusofonía para homenaxear a noso gran amigo, porque éramos moi amigos de Fran. Logo imos a Lugo, ao Sala Clavicémbalo 16 de xunio. Logo estamos na Arcadanoe en Vilar de Santos, Ourense, o 8 de xullo. O 27 de xullo estaremos no Miramar, que como a parte do verán de Emboiro da Pousada das Ánimas. Tamén imos a estar en as minas de San Fins, tocando pola memoria histórica, Lousame. Logo iremos para Asturias. En agosto imos para Asturias. Temos algunhas datas por confirmar aún en Asturias. Sí, e tal, pero sí que estamos o día 12 pola ESO Miedo. Ben, pois desexemos moitísima sorte neses directos. Sí, logo hai máis cousiñas por pechar, non? E acabaremos o ano, como sempre, na Sala Galileo de Madrid. Ben, e onde podemos conseguir as súas músicas? Mira, as nosas músicas están en algunhas librerías, por exemplo, en Sisargas, en Coruña, en a librería Pedreira en Santiago de Compostela, en Espazo Lector Nobel en Boiro, aquí en Rianxo en a librería Cándido, e logo podes pedilo por correo electrónico. Se nos mandades un correo a jose@baraunda.info, aí mandamos por correo o disco. E logo tamén está en digital, en sitios como iTunes, Spotify e moitas máis plataformas. Está Mudanse os ventos en digital e tamén está o noso segundo disco, Una hora en la ventana. O primeiro disco é moi complicado conseguilo. O primeiro disco temo que non podemos decir porque está agotado. Temos 2 copias. Ben, a todas as persoas que pasan polo noso programa, sempre lles pedimos que nos fagan media dúcia de suxestións de grandes voces do noso mundo da música cantada galega, do Brasil, de Portugal, de Angola, de Mozambique. Díganos cales son as súas voces preferidas e por que as escollen. Adiante, entón. É complicado elegir 6. Que me axude, Elena, porque é moi complicado elegir só 6. Só 6, porque hai tantas maravillosas que... Pois mira, eu te diría así, de bote pronto, para mí o máis grande cantor, o máis grande músico, non só da lusofonía, Xosé Afonso. Seca Afonso para min é do máis grande que pode haber. Caetano Veloso en Brasil. Fran Pérez Narf, por supuesto, Fran Pérez Narf, que era e é, porque habita na música, absolutamente maravilloso. Cesárea Évora tamén, para mí, da música africana, caboverdiana, maravillosa. Nosa querida Uxía Senlle tamén. Uxía é un referente. É un referente absoluto. Non sei, na música portuguesa, as fadistas, que hai tantas, pero eu teño unha debilidade, José tamén, que é Misia. Moi ben, pois... Podemos decir moitos máis. É complicado. Imagino. Las horas. Sí. Ben, José Luis, Elena, moitísimas grazas por estar estes minutiños con nós. De verdade, foi un verdadeiro placer conversar. Igualmente. Nada,
deixavos vos pois coa vosa música. Sí, pues, estupendo. Moitas gracias e gracias por estar aí apoiando a música da toda a lusofonía. Moitas grazas. Sí, gracias a vos, de verdade. Seguide con ese traballo, estupendo. E seguiremos. Moitas grazas, de verdade. Pues moitas grazas a vos. Veña, grazas apertas. Ata sempre. Hasta sempre. Hasta sempre. Estamos escoitando Grandes Voces do Noso Mundo en Radio Burela. Continuamos co desenvolvemento do noso programa dedicado às grandes voces do nosso mundo. Depois de termos escutado em direto as palavras de Braunda, agora é o momento de outras palavras amigas. Hola, somos Lullaby e esta noite estaremos no auditorio da Casa de Cultura de Burela presentando o noso último traballo discográfico. Lembrade, ás 9 da noite. Ali vos agardamos. Pois xa o saben, ás 9 da noite Lullaby estará actuando na Casa da Cultura de Burela. Que tengas gana de cantar
Radio Master que subirá 103.4. Para toda a audiencia que nos escoita a través de Quack FM, Radio Piratona e Radio Filispín, vai esta música. A música da grande Ana Moura, estrela da música de Portugal. Adiante co Desfado. Que eu não creia no destino, e o meu fado é nem ter fado nenhum. Cantá-lo bem sem sequer o ter sentido, senti-lo como ninguém, mas não ter sentido algum. Ai que tristeza esta minha alegria, ai que alegria esta tão grande tristeza. Esperar que um dia eu não espere mais um dia por aquele que nunca vem e que aqui esteve presente. Ai que saudade que eu tenho de ter saudade, saudades de ter alguém que aqui está e não existe. Sentir-me triste só por me sentir tão bem, alegre sentir-me bem só por eu andar tão triste. Ai se eu pudesse não cantar, ai se eu pudesse e lamentasse não ter mais nenhum lamento. Talvez ouvisse no silêncio que fizesse uma voz que fosse minha, cantar alguém cá dentro. Ai que desgraça esta sorte que me assiste, ai mas que sorte eu viver tão desgraçada. Na incerteza que nada mais certo existe, além da grande certeza de não estar certa de nada. Ai que saudade que eu tenho de ter saudade, saudades de ter alguém que aqui está e não existe. Sentir-me triste só por me sentir tão bem, alegre sentir-me bem só por eu andar tão triste. Ai que saudade que eu tenho de ter saudade, saudades de ter alguém que aqui está e não existe. Sentir-me triste só por me sentir tão bem, alegre sentir-me bem só por eu andar tão triste. Radio Filispín. Cantaba a Ana Moura, o Desfado era o tema que dedicábamos a toda a nosa audiencia. E agora é o momento da música do Roberto Carlos, o grande Roberto Carlos. Música brasileira interpretada no programa das Grandes Voces. Eu quero apenas olhar os campos, eu quero apenas cantar meu canto. Eu só não quero cantar sozinho, eu quero um coro de passarinhos. Quero levar o meu canto amigo a qualquer amigo que precisar. Eu quero ter 1 milhão de amigos e bem mais forte poder cantar. Eu quero ter 1 milhão de amigos e bem mais forte poder cantar. Eu quero apenas um vento forte, levar meu barco no rumo norte. E no caminho que eu pescar, quero dividir quando lá chegar. Quero levar o meu canto amigo a qualquer amigo que precisar. Eu quero ter 1 milhão de amigos e bem mais forte poder cantar. Eu quero ter 1 milhão de amigos e bem mais forte poder cantar.
futuro. Eu quero ter um quintal sem muro. Quero meu filho pisando firme, cantando alto, sorrindo livre. Quero levar o meu canto amigo a qualquer amigo que precisar. Eu quero ter 1 milhão de amigos e bem mais forte poder cantar. Eu quero ter 1 milhão de amigos e bem mais forte poder cantar. Eu quero amor decidindo a vida, sentir a força da mão amiga. O meu irmão com um sorriso aberto, se ele chorar, quero estar por perto. Quero levar o meu canto amigo a qualquer amigo que precisar. Eu quero ter 1 milhão de amigos e bem mais forte poder cantar. Eu quero ter 1 milhão de amigos e bem mais forte poder cantar. Comigo olhar os campos, cante comigo também meu canto. Eu só não quero cantar sozinho, eu quero um coro de passarinhos. Quero levar o meu canto amigo a qualquer amigo que precisar. Eu quero ter 1 milhão de amigos e bem mais forte poder cantar. Eu quero ter 1 milhão de amigos e bem mais forte poder cantar. Eu quero ter 1 milhão de amigos e bem mais forte poder cantar. Eu quero ter 1 milhão de amigos e bem mais forte poder cantar. Eu quero ter 1 milhão de amigos e bem mais forte poder cantar. Eu quero ter Eu Quero Apenas, a música do Roberto Carlos no programa dedicado às grandes voces do noso mundo. 55ª semana en antena. Estábamos no Brasil e do Brasil nun voo chegamos a Grande Lisboa, capital de Portugal, e tamén a Vigo. Porque de Lisboa é Anabela e de Vigo é Carlos Núñez. Ambos interpretan O Pozo de Arán. Estaba tan claro, mirei un lugar, un pozo sagrado. Sonhei que o meu filho estava curado. Falei com aquela velhinha chorando. Meu neno na mirada tem uma noite infinita.
lá ainda que queiras fazer, que toda a vida floresça, que o fim acabe com bem nesta espera, que o fim pode haver meu neno esta terra. Eu pido-lhe as estrelas que bendigam esta auga, que o mundo não te segue e a tua noite seja clara. Já verás a luz que anega todo, verás por fim o sol por riba nosso, verás o céu grande, azul e limpo, vas ver onde se juntam céu e mar, a vida nos teus olhos. Já verás a luz que anega todo, verás por fim o sol por riba nosso, verás o céu grande, azul e limpo, vas ver onde se juntam céu e mar, a vida nos teus olhos. Mentres ouvíamos a música de Anabela e Carlos Núñez, aproximábase ao final. E para o final reservamos a música de Lullaby, que como xa dixamos antes, estará dentro duns minutos ao vivo na Casa da Cultura da nosa Burela. O título da peza é Meniña de Auga. Meniña das esta lúa ao abeiro do vento que fala no mar, durme ruliña, non olles pra ela durme no seu verteder, auga clara. Coa Meniña de Auga de Lullaby marchamos. Moitísimas grazas por termos acompañado nesta hora. Marcamos encontro para a próxima semana. Recorden, o venres ás 7. Ata entón, coídense, sexan felices. Moitos beixiños e apertas. Chao. Chao. Nos meus os teus ollos fondos, mirada de ceo alento de mel, durme pequena na terra dos sonhos que me
Radio Burela, 107.7 FM.